No ano 1868 trasladouse a Normandía a pintar e entre todos os cadros pintou a Urraca, exposto hoxe en día no Museo Orsay. Amañou cun amigo unha casa para pintar e alá viviu coa súa familia bastante tempo. E a Urraca é o cadro máis detallado que contivese neve. Eu intentei copiar o seu cadro e saiu-me moi mal, pero paseino moi ben. No ano 1869, Monet viaxa a un sitio que está ás aforas de París, chamado La Grenouillère. Antes de explicar o sucedido nese sitio, direivos que o impresionismo distinguíase por non definir ben as cousas e dar pinceladas grosas, ver como incide a luz nos obxectos e non utilizar o negro, e moitísimos máis. No verán deste ano, Monet e Renoir estiveron pintando neste sitio. Era un lugar moi coñecido, porque a xente ía os fins de semana bailar, comer e emborracharse por un escaso gasto. A súa localización era moi privilexiada. Estaba en Creil-sur-Seine, unha illa no Sena, ao noroeste de París. Antes de que abrira o establecimento xa ía xente. Os da zoa chamábano a Madagascar do Sena, pola vexetación e todo. A xente bañábase espida. As persoas ían porque en 1852 tiñase que bañar con bañador, pero non era moi respectado. Este foi o ano que François Severin inaugurou o local. Era un tipo avispado, conseguiu concesión para transportar pasaxeiros de ambas beiras do Sena. Outra cousa a destacar é que todos os xoves había noite de baile. Naquela época non se permitían baños mixtos. A Grenouillère era o único sitio que se mesturaban as persoas. A traducción de Grenouillère é estanque de ras. A palabra Grenouille é ra, pero tamén chicas de Amimonde, que eran mulleres atractivas que cambiaban de home como de chaqueta. Alí ia xente de toda a profesión, ata foi Napoleón III e a súa esposa. A Grenouillère foi devastada por un incendio e cando se reparou non volveu ter o éxito de antes. Nesta época, Monet e Renoir non tiñan cartos e tiñan que vivir con xente coñecida ou que eran familiares. Aquí pintaron diversos cadros, porque tiñan moitas perspectivas. Eu intentei imitar este cadro de Monet, pero o peor foi empezar. Gustoume pintar. Eu son moi inseguro e cando pintaba algo poñíame pintura por riba para disimular. Para min non quedou ben, pero para ser a primeira vez non está nada mal. Nesta ocasión, Monet encóntrase na cidade de Gavarnie, famosa polas regatas no río Sena. Neste autor representas as regatas dándolle importancia á luz e ás cores, realizando cadros natural. A min tocoume pintar o cadro e foi un pouco difícil, pero para ser o meu primeiro cadro non o pintei tan mal. No ano 1872, Monet viaxa a Havre, Francia, na desembocadura do río Sena, para pintar o cadro Impresión Sol Naciente, o cal deu nome ao movemento impresionista. Consérvase no Museo Marmottan Monet de París. O único canal de exposición que tiñan os pintores na Francia do século XIX era o Salón de París, vinculado á Escola de Bellas Artes, que contaba cun xurado que seleccionaba as obras.
En 1863, coa presentación do Desayuno en la hierba de Edward Manet, apareceu o Salón dos Rechazados. O pintor destas obras decidiron crear un foro de exposición diferente aos oficiais. O crítico Luis Leroy, extrañado polo título deste cadro, criticou nun periódico coas palabras textuais "Exhibición de los impresionistas", dando nome ao movimento. Eu intentei facer unha copia do cadro, pero non me saiu igual, obviamente, mas paseino ben. O primeiro non sabía como empezar ao ver o lenzo en branco. Aínda así, despois foi collendo forma. Durante a elaboración, algunhas veces parecía que ia moi mal e outras parecía que iba mellor. Na seguinte viaxe, en 1874, Monet decidiu visitar Teifuru, Ámsterdam, e fixo uns cantos cadros. Entre eles, encóntrase os campos de amapolas. E no rural tamén dibuixou máis cadros. Son obras nas que Monet aprecia a cor e a luz. En Tezuel, na parte baixa, podemos apreciar o río que pasa por ali. Tamén as vivendas e o ponte. O que destaca é o Parlamento, unha torre altísima. A min gustoume pintar o cadro, pero o problema foi empezar. Empecei gracias á axuda do profe, pero xa ao empezar foi moi fácil. Seguín ao final e o resultado foi chulísimo e a experiencia moi boa. No ano 1877, Monet achégase á estación de Saint-Lazare e debuxa o cadro co nome da estación. Foi exhibido en abril dese mesmo ano, na terceira edición da exposición do arte impresionista, en 12 estilos do mesmo cadro. Todos foron presentados o mesmo día, aínda que na actualidade están distribuídos polo planeta. Para facer dito cadro, usou unha técnica de oleo sobre lenzo. Pero para Monet, o auténtico tema era captar como o vapor e a atmosfera da estación transforma o espacio. Eu intentei pintar este cadro, mas non me saiu ben. Nin me gustou moito. Pero é unha experiencia. Monet en Bordillero. E proseguimos en Bordillero, Italia, onde Monet buscaba a luz do Mediterráneo. Entre o ano 1884 e 1885, logrou pintar 50 cadros con intensidade casi inimaginable. A maioría destes traballos caracterízanse polo potente colorido que anticipa as posteriores obras de Van Gogh e incluso dos Fogues. A cidade de Bordillera apreciase ao fondo, entre os árboles, quedando ao fondo o azulado mar de Liguria. Unha potente iluminación primaveral destaca na paisaxe e nos edificios da cidade, diluindo os contornos e creando sensacionais efectos atmosféricos. As tonalidades son brillantes e tremendamente expresivas, aplicadas de maneira rápida e empastada. Emplea colores complementarios e sombras coloreadas, herdeiras das teorías cromáticas de Delacroix. Todo é de un color tornasolado e ardente. Eu quixen representar este cadro, pero houve algúns contratempos, como por onde empezar e en seguridade. E ainda así pude facer a miña representación do cadro. A ponte de Charing Cross. No ano 1890, Monet viaxa ata Inglaterra, Reino Unido. Ali chama a atención a ponte de Charing Cross. Monet situouse no Hotel Savoy,
Situouse na habitación con vistas á ponte. Ademais, na marxe superior dereita, atópase o Parlamento do Reino Unido, naquel que destaca o seu inmenso reloxo chamado Big Ben. Despois, quixen ver que se sentía ao pintar impresionismo e captar a luz, e eu intentei imitar a Monet, pintando a ponte de Charing Cross. Para min, o máis complicado foi empezar, pero unha vez que xa empecé, foi moi divertido e eu recomendo probar. No mes de enero de 1893, o pintor Claude Monet atopábase en Francia, máis exactamente en Giverny. Xa levaba 10 anos instalado aquí, e durante ese período pintou varios lenzos do deshielo do río Sena. E dentro deses lenzos atopábase o cadro Témpanos de hielo. Por certo, ese non estaba ben definido porque eran unhas cantas pinceladas extensas. Por eso non só é o importante, tamén que o cadro non só é cor blanco, a maioría é blanco mezclado con cores. Eu intentei imitar a Monet pintando o cadro, pero aunque non me saliu igual, a experiencia gustoume bastante. No ano 1891, Monet volveu a Francia, instalándose en Giverny. Para pintar, collía unha barca e situábase á beira do río Épte. Procedía a facer as súas obras en verán e inverno en diferentes partes do día para captar unha iluminación distinta aos demais cadros. No proceso, compraron os árboles para talalos, polo que Monet tuvo que compralos e así continuar co lenzo. Eu intentei simular este cadro e a experiencia gustoume moito, aínda que dubidaba bastante. Tiñamos que dar pinceladas rápidas e bruscas. Tamén había que buscar a iluminación. No ano 1894, Monet viaxa a Rouen, cidade de Francia, para pintar a Catedral de Rouen. Montou un taller xusto en fronte da catedral para pintala e catar ben os colores. Gastou máis de 30 lenzos pintando cadros de diferentes estacións do ano e a diferentes horas do día, conseguindo cadros de distintas cores e iluminacións. Antes de que isto acabe, teño que dicir que eu intentei este cadro, pero non me saiu moi ben, mas foi unha experiencia divertida, pero non puiden acabar. No ano 1908, Monet viaxa ao Gran Canal facendo esta obra cunha perspectiva única. Nesta obra destaca a cor laranxa, vermella e violeta. Monet se centrou máis na luz que en definir a obra e na que o cadro non sexa moi grande, tivo bastante fama. Foi coa súa segunda muller pasar 10 semanas en Venecia. Tardou toda unha semana para empezar, pero cando xa lle comezaba a gustar, fixo nada máis e nada menos que 37 lienzos. Nesta viaxe a Italia, Monet fixo outros cadros como el Palacio Ducal, a Iglesia de la Santa María de la Salud e outros sitios impresionantes. Fixo desde o Palazo Bárbaro, vendo ben o Palazo da María da Salud por trás. Eu quixen recrear esta obra de Monet. Ao principio non sabía como comezar, pero con axuda puiden poñerme a pintar. Pouco a pouco foi collendo forma, inda que ás veces non me gustaba, cando acabei gustoume moito. Foi unha experiencia moi chula. En 1890, Monet adquiriu unha casa en Giverny. No seu xardín construíu unha ponte xaponesa sobre un estanque que estaba repleto de nenúfares, coñecido como Xardín de Auga. Aí decidiu pintar o cadro dos nenúfares. Este cadro trátase da obra máis versionada de Monet. Caracterízase por as súas cores. Existen 250 exemplares. Eu intentei representar este cadro de Monet. O peor foi empezar, pero despois gustoume a experiencia. Non quedou moi ben, pero o importante é pasalo ben pintando.